Que che iba a dicir eu? O total desta cuantía, 270, non? Desta. Sí. Sí. Desta, sí. Da segunda fase. Bueno, boa tarde a todos e todas. Damos comenzo ao pleno ordinario do mes de xullo. O primeiro punto é a aprobación. Se procede da acta da sesión anterior, dase por aprobada. O punto número 2 é o expediente 468/2026, que é a segunda fase do POS adicional número 2 do ano 26. A palabra María Muiño. Había de prazo hasta setembro, pero para aproveitar o pleno ordinario, pois terémoslo xa a este pleno para a súa aprobación. Boa tarde. Tal e como figura na documentación, a cuantía deste segundo adicional pois vai a ir destinada a gasto corrente, 193.075 euros, e engádese unha obra de investimento distinta ás que foran aprobadas no POS adicional pola cuantía de 77.547. Este investimento vai a ser destinado á mellora de alumeados públicos, o alumeado que vai da Chabola Ferreira Sampaio, Vilar Santa Mariña do Monte, Gulpilleira e o Pico en Naraío. Son alumeados pequenos, distintos aos que entraban no proxecto do IDAE, pero que tamén encaixan pois para facer unha renovación e ter maior eficiencia enerxética tamén nestes alumeados. En relación, compre dicir que en relación ao POS complementario foron xa incluídas todas as obras que quedaran aprobadas no último pleno. Entón, sí que ten que vir a pleno este proxecto, que ao non contar pois coa aprobación, co acordo plenario correspondente, pois debe de ser traída aquí. Ben, votamos a favor da solicitud da segunda fase para a mellora. Belén. Bueno, por a nosa parte, este expediente foi levado á Comisión Informativa do LUNS. Na Comisión Informativa nosotros votamos abstención a falta de un informe de Secretaría, que consideramos que o expediente non estaba completo e que se necesitaba, como así poñían as bases do POS, así figuraban as bases do POS. Visto a información que chegou para o pleno e visto que está xa o informe incorporado, o noso voto pois será a favor neste caso. Moitas gracias. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. Punto número 3, expediente 416/2026, a elección dos festivos locais para o ano 2027. Publicouse xa no DOGA os festivos de ámbito estatal e autonómico que hai para o ano 2027. Faltan os que temos que elixir cada concello, que son 2 en concreto, e temos a proposta, como a todos os anos, pois o día de Santa Isabel é o martes de Entroido. Se vale esa proposta, pois dámosla aprobada por unanimidade. Votos a favor? Pois queda aprobado por unanimidade. Punto número 4, dar conta dos decretos do 223 ata o 336 do ano 26, que están incorporados no expediente do pleno. Antes de pasar ao punto de rogos e preguntas, se hai algunha moción por vía de urxencia. Se non, pasamos ao turno de rogos e preguntas. Algún rogo? Luís? Juan? Luís, levantou primeiro a mão, Luís. Mira, o rogo é o bache este que hai aquí,
porque supoño que o veredes subindo onde estaba a casa de Ladio, hai un bache que é imposible non pasar por encima del, porque é unha curva e non podes apartar del, non? Hai outro na Capilla de Belén, algúns pequenos por aí, coño, arreglalo porque leva unha pila de tempo e tens que collelo sí ou sí, non hai maneira de escapar del na curva, non? E outro rogo é o río, non sei se vistes como está o río outra vez, cheo de maleza, alguma maneira de tratar de limpalo ou falar co organismo que o ten que limpar tamén, non? Está todo cheo de árboles caídos outra vez no tramo que temos de paseo. Sí, o dos ríos, sabes, como ben sabes, a competencia de Augas de Galicia salvo nos tramos urbanos dos ríos. O río Xubias non pasa por un tramo urbano, pasa por unha zona rústica, non é pola zona urbana. Esa é unha competencia de Augas de Galicia, evidentemente, que ten que exercer Augas de Galicia. Hai veces que sí que acometen limpezas, é certo que como ben se di, incluso como recurso literario, vivimos no país dos 1000 ríos. Evidentemente, nun país onde o abandono do territorio é extremo, tamén lle afecta aos ríos. O abandono da actividade agraria, pois sí que se está notando moito no río, porque a maleza invade o espacio que antes pois xestionaba dun xeito sostible a xente coa actividade agraria, non? O Concello competencias non ten, e o Concello ten moitas limitacións, incluso houve momentos que na zona do paseo fluvial que quixemos quitar algún árbol, pois de Augas de Galicia é moi complicado. Hai que ter en conta tamén que na arboreda hai un fungo que lle afecta aos ameneiros, iso tamén queren controlalo para que non siga expandíndose ese fungo. Nós podemos incidir, como sempre incidimos, ante os organismos correspondentes, que é Augas de Galicia. Non é unha cuestión tan política como é unha cuestión moitísimo máis técnica que política. É dicir, evidentemente non hai directrices, actúes aquí ou non se actúe, senón que máis ben é unha interpretación miña, máis ben é por falta de recursos, porque non lles chegan recursos para todos os ríos de Galicia. Insistiremos, sí que é certo que na zona do paseo principalmente hai árboles caídos que deberían se retirar antes do inverno, porque aparte é máis fácil retirarlos porque ten moito menos caudal, non? Incidiremos, pero depende moitas veces casi sempre da disponibilidade presupuestaria que teña a área xeográfica a que pertenece este río. Eu rogo que lle faga caso aos rogos. Rogo que lle faga caso aos rogos, porque os rogos que facemos, ao final, eu teño que facelos porque me teño os veciños, pero que non se fa. A piscina, ao final, non foi nada, non? O rogo de abrir polas mañás. A piscina polas mañás estáse facendo unha actividade para a xente. Non nado libre, se iba a mirar, a ver, nado, estáse facendo unha actividade con adultos pola mañá, que é aquallín, o término coa moda esta de nomear todo con términos anglosaxóns, pois aquallín, que vai sendo facer xinaxia na piscina, pois hai 2 días á semana. Durante o mes de xullo non se pode nado libre por unha cuestión. Para poñer nado libre hai que ter un socorrista. Hai que poñer un socorrista, non se pode poñer nado libre sin socorrista. E o socorrista... Entendo que cos cursos hai un socorrista, non? Entendes ben, evidentemente, que non podería haber un curso se non houbera socorrista. Poderes aproveitar para nado libre. Non, porque cos cursos son pequenos e hai unha ratio de pequenos por monitores e por socorristas. É dicir, non podes ter... A piscina ten 150 prazas, ten a xente que colle son 150, se tes nenos enseñándolle a nenos, é o monitor está atendendo aos nenos, evidentemente non pode estar atendendo ao resto da piscina, non? Entón é complicado, pero bueno, está todas as tardes do Brao aberta para nado libre, e polas mañáns houve para apuntarse gratuitamente a xente que se quixe apuntar para facer aquallín, vir ali, en vez de nado libre, pois era facer ximnasia na piscina 2 días á semana, e a xente que se quixe apuntar, apuntouse. Eu penso que non quedou ninguén fora. Bueno, pode ser, foi unha prova, porque aproveitamos o monitor que temos, que o monitor ten o curso de socorrista, o
curso técnico de deportes, ten un curso de socorrista, polo tanto, aproveitamos iso, que é un recurso que temos, aproveitámoslo, que en vez de estar no xinasio ese tempo, pois estuvera na piscina. Pero non se pode abrir a piscina todas as mañás, para nado libre ou sin nado libre, ten un custo considerable. Xa ten un curso considerable pola tarde. Pedía era que polas mañás sería cursos, unha vez que hai o curso, limitado a piscina... Si, pero se faz o curso non podes ter facendo outra actividade ali. Iso... A piscina, porque vas que vou hai cursos e máis hai no libre. A todas as piscinas que vas? As que vas ti, será. Claro, se vas a Malata, evidentemente hai cursos de todo, ou se vas a de Narón. Pero se vas a de Moeche, ou se vas a da Capela, ou se vas a de Cerdido, ou se vas a de Somozas, pois non hai cursos de natación e máis nado libre. Iso non é así. Ai, non, claro, se comparas a piscinas de Sadurniño coa da Malata ou coa de Narón, ou incluso coa das Pontes, pode ser. Pode ser, que ainda non estou por asegurar, pero comparando con piscinas de concellos similares ao noso, pois non é así. Non vou a tantas piscinas, eu vou menos. Vou a daqui, ás veces. E o dos baches, pois sí, estamos á espera de que as empresas que se dedican a iso pois teñan algo de choio, algo de tempo para poder vir tapar eses 2 baches máis algún máis que hai. Hai algún bache, non é tampouco que seña todo un bache. Hai unha campo da feira que está aí no limbo de se é da Diputación ou é noso. Penso que no kilómetro cero da Diputación ou no cento e pico noso. Está aí. Pero bueno, taparémolo porque é un caldeiro de... Podemos avallar para que os veciños non metan a roda. Sí, non... Xa estaba na programación diso, xa estaba a tapar eses 2 baches. Máis rogos? Bueno, eu pido perdón pola ignorancia porque non sei se o rogo pregunta ou moción non vai ser. Se lle paso unha interrogación ao final é unha pregunta, pero bueno. Non, é porque como outro día no Congreso aprobouse o 50% da dependencia de tal, e como é un servicio que afecta moito o Concello, pois bueno, pois están todas as forzas políticas, non só o goberno, senón pois atentos a que cando se poida disfrutar deses fondos que cheguen, pois nada, estar atento a ele para usarlos. No Congreso dos Diputados aprobouse solicitarlle ao Goberno que financie o 50%. A financiación da Lei de Dependencia, o 50% que lle corresponde ao Estado, é un pago indirecto aos concellos, a quen lle transfiren os cartos ás comunidades autónomas, e as comunidades autónomas transfirenlle a súa vez aos concellos. Hasta ahora está aprobado no Congreso dos Diputados, pero non se efectivizou ainda esa demanda histórica de tal. E despois hai outra cuestión tamén relacionada con iso, que despois hai que determinar canto é o 50% do custo, claro, porque o 50% do custo non é o mesmo o prestar unha hora na Rúa García Barbón en Vigo que prestar unha hora pois en Guintiá ou en Folgoso do Caurel. O precio da hora é unha cuestión bastante relativa de que se poida utilizar unha media como se está utilizando nestes momentos, non? Cando se di que o precio da hora, a media é 25 euros hora, porque é a media dos contratos externalizados. Os contratos externalizados a media saliron a licitación por 25 euros hora. Que pasa? Que a inmensa maioría dos contratos licitados en concellos grandes, principalmente nas cidades e concellos xa vilas grandes. Por que? Porque incluso os negocios desde o punto de vista económico para as grandes prestadoras de servicios, pois a oportunidade de negocio é moi pequena nos concellos máis pequenos, nos concellos rurais, principalmente pola dispersión e porque os volumen do contrato pois tampouco dá marxes para ter un marxe comercial que seña atractivo nos eses. Na maioría dos concellos pequenos o servizo préstase directamente e o precio da hora dispárase con respecto ao precio das licitacións de tal. Entón, é unha cuestión que é un debate que está habendo no municipalismo tal, que é que se determine canto é o precio da hora, porque sería injusto que che transfiran que o Estado máis as comunidades autónomas acorden sufragar o 100% do custo e se diga o custo é 25 euros a hora. Claro, ao concello de
de pois calquera concello máis pequeno de Galicia que ao mellor ahora lle sale 40 euros que lle esteñan dando 25 euros hora, porque ese concello está asumindo. Entón, esa é unha cuestión que hai que debatir, pero sí que é un avance sustancial que no Congreso dos Diputados se aprobara que o Estado se vai facer cargo dunha cousa que xa se tiña que ter feito cargo cando se aprobou a Lei de Dependencia. Pois eso, para seguir así. Mais rogos ou preguntas? Había un proxecto aí en Santa Mariña do Monte para reparar o edificio da escola. Da escola non, o do lado. Ese proxecto levas a cabo, vais a facer? Ese proxecto solicitouse ya a Xunta de negouno. Entón estamos tratando outro proxecto para facelo posiblemente con fondos propios. A Xunta de negouno. Pideuse unha subvención con ele e veo rexeitada. Estamos á espera de que nos entreguen nos próximos días, entregarános un proxecto e posiblemente con fondos propios. Pero menos ambicioso, entonces. Sí, algo menos ambicioso, porque o proxecto que solicitáramos era de 100.000 euros, porque a financiación era de 100.000 euros, ata 100.000 euros, entón facíase un proxecto de 100.000 euros. Entón, ao financiarlo con fondos propios, pois axustaremos, non hai por que gastar 100.000 euros. No que solicitamos da subvención da Xunta, a Xunta financiaba o 100% dun proxecto de ata 100.000 euros. Evidentemente, se che financian o 100% dun proxecto ata 100.000 euros, pois faz un proxecto ambicioso de 100.000 euros, porque non sería perder recursos, non? Se o podemos facer por 80, o mesmo proxecto ou unha cousa parecida, pois axustarémonos. O proxecto novo é similar ao que se fixera, non? Ok. Máis preguntas? Pois se non hai máis preguntas, levántase a sesión. Hostia, eu tiño...